Listo, Daniel, cando queiras. Eu son Daniel Costas e vou estar no quinto encontro de escritores mozos e vou participar na mesa de Recóllote e Érgote no verbo enteiro, literatura galega actual e lingua. A miña intervención vai a falar sobre que nós, os galegofalantes, algo tivemos de culpa na situación actual da lingua. A miña intervención pretende ser aportar o meu punto de vista, unha persona que non ten formación filolóxica, que chega á literatura a través da emoción e que pretendo artellar os métodos ou artellar as miñas visións e as visións da xente que me rodea, que non teñen relación coa literatura nin coa lingua incluso, aportar parte do seu punto de vista neste encontro. Gustaríame xerar algo de polémica e intentar falar e discutir sobre este tema no que todos estamos de acordo, pero podemos, aportando as nosas miserias, penso que podemos mellorar a nosa situación actual da lingua. Vale. Na miña intervención vou a partir dun axioma que é que erramos no 100% puro galego. Penso que actuamos correctamente na defensa, porque partimos de axiomas correctos, pero que moitas veces dende fora non son perfectamente visíveis. Non erramos, pero podemos mellorar a nosa forma de facernos visíveis os non galegofalantes ou aquelas persoas que están intermedios entre decidir que lingua van a optar, por que lingua van a optar. Ás veces, dende fora non entenden como estamos continuamente erguendo a bandeira, como estamos continuamente defendendo e saltando as acusacións que intencionadamente fan moitos medios de comunicación, moitas institucións incluso neste intre, e nós penso que debemos analizalo ben para artellar as mellores explicacións. Moitas veces facémonos algo como bichos raros na sociedade que non é galegofalante e que considera que estamos demasiado á expectativa do que nos están dicindo. Debemos buscar a normalidade na lingua e intentar aportala. Cando fas unha explicación a respecto da lingua que consideras que non é política, que é social, moitas veces nós temos tan interiorizado o noso propio discurso político que lanzamos mensaxes demasiado agresivas cando estamos nun momento de captar, de intentar recuperar eses galegofalantes.